Foi, sen dúbida, o punto estrela, non falto de polémica, e que centrou boa parte do debate no pleno de onte. O Partido Popular conseguía in extremis salvar o proxecto co apoio dos socialistas, que arrancaron o compromiso do alcalde de presentar a súa renuncia no caso de que a aportación das arcas municipais para a construción do novo auditorio superara o 1.250.000 euros, a cantidade acordada pola corporación xa en novembro. O alcalde comprométese ante este pleno ao cumprimento estrito deste importe, sen só un euro do incremento que supoña un gasto engadido nas arcas municipais, dando a súa palabra de honra de que, de non ser así, presente a súa dimisión e a consecuente renuncia como ata de concelleiro. Todo lo que signifique que la aportación municipal supere el 85% de lo que acordado en noviembre, que lo acordaron los grupos dándome la posibilidad de gastar ese dinero para un auditorio, le diré al pueblo de Ribeira, no fui capaz de cumplir con lo que dije, ustedes tienen el auditorio, que es bastante más importante que la persona de Manolo Ruiz. Eso sí que lo digo solemnemente. Ahora también digo, si alguien está esperando a que vaya a ter que dimitir por non conseguir os cartos, está facendo unha aposta en balde, vounos a conseguir seguro. O resto dos grupos con representación na corporación, tanto o BNG como a UPBBI e Suma Ribeira, decidiron votar en contra, ao entender que se produciran numerosas irregularidades no proxecto que facían desconfiar del. O comportamento desta empresa nos parece moi pouco de fiar, porque esta empresa nos meteu nunha nasa, da que agora non sabemos salir, nos meteu nun calexón sin saída. Esta corporación non pode ser reo dunha empresa que non se comportou adecuadamente, que a mellor presuntamente cometeu máis que erros involuntarios. Todos os informes, os de Secretaría, os de Intervención, os de Enxeñeira, recomendan o desestimento porque hai partidas cunha valoración moi inferior a dos precios de mercado e din que o proxecto é inviable. E ademais tamén nos aconsellan que hai que facelo, hai que desestimalo para salvar o interese público. E non pode vir aquí dicindo que é un bo traballo e alabando por todas as esquinas o traballo e esas recomendacións para que o auditorio non teña eivas e resulta que 2 meses despois estar con esta papeleta encima da mesa.